Ao redor do 46% das persoas que fan a declaración da renda en Galicia a día de hoxe aínda non marcan o recadro da Xe Solidaria de actividades de interese social na súa declaración. De facelo, contribuirían a destinar unha parte dos impostos que se recadan mediante o IRPF a programas sociais impulsados por diferentes ONGs, entidades do denominado terceiro sector. Para sensibilizar a veciñanza da importancia de tomar esta decisión, as asociacións Ámbar e A Creba celebraron esta mañá un acto conxunto na Avenida do Malecón. Dende estes dous colectivos sinalan que marcar o recadro non custa nada e non significa tampouco que vayas a pagar máis ou que che devolvan menos na túa declaración. O X Solidario é en beneficio de todos. Entonces, que as persoas que a veces pensan que o X Solidario pois é que ao mellor lle repercute negativamente na súa declaración da renta, pois por eso facemos o acto así público para ter un pouquiño máis de repercusión e chegar máis ao noso entorno. A campaña impulsada xa o pasado ano permitiu recadar uns 16,5 millóns de euros, preto d'1 millón de euros máis que no ano 2017. Se todos fixeran este sinxelo xesto, a asignación final en Galicia subiría ata os 28 millóns de euros.